Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Cando dimos o debate en comisión deste proxecto de lei, inda tiña a esperanza de que o Partido Popular pusiera en práctica a súa promesa e o seu compromiso de achegarse á sociedade e permitira prolongar o debate deste proxecto de lei coa comparecencia de colectivos e técnicos con coñecemento na materia para elaborar un novo texto que fora aprobado por consenso de todos os grupos parlamentares. Pero hoxe seguramente o Partido Popular aprobe en solitario a lei do solo e renuncia a deseñar un modelo sustentable que respete o patrimonio arquitectónico, natural e paisaxístico, que reduzca a conflictividade e inseguridade xurídica e garanta o dereito á vivenda e á protección do solo rústico, do litoral e das beiras dos ríos. Das 49 emendas presentadas polo Grupo Mixto, dúas foron aceptadas, 4 transaccionadas e 43 rexeitadas. Foron rexeitadas emendas que afectan ao medio rural, como a emenda número 1, que pretendía incluir como obxecto desta lei a regulación, ordenación e protección do medio rural, dos núcleos rurais de poboación que se localicen del e do patrimonio rural. Tamén, co medio rural, tiña que ver, ou ten que ver, a emenda 12, tamén rexeitada ao artigo 19, respecto á definición de solo de núcleo rural, non aceptando ningunha enmenda, nin intentando chegar a un acordo na definición con ningunha das emendas presentadas pola oposición. Tamén a emenda 16, o artigo 22, que pretendía limitar as instalacións industriais nos núcleos rurais aqueles usos vinculados ao núcleo. A nova lei permite a instalación de calquer tipo de industria e o que se pretendía era que estas industrias estuvesen ligadas ao medio. Tamén a emenda 18, artigo 29, para que o desenvolvemento urbanístico en solo rústico de protección ordinaria quedara restringido ao solo cualificado como urbanizable e non a todo o rústico. E a emenda 30 ao artigo 45 para que os solos de especial protección figuren no plan básico autonómico e no plan de identificación de solos de especial protección, pois só se poden protexer se figuran no plan básico recoñecidos como tal. Tamén foron rexeitadas emendas que afectan a xustiza social, como a emenda número 7 ou artigo 7 para que se considere o silencio administrativo como positivo no caso de reclamacións contra expropiacións, posto que o silencio administrativo negativo autoriza a esa expropiación sin ter comprobado se a expropiación se está realizando en termos xustos e correctos. Polo tanto, a quen deixa desprotexido son precisamente esas persoas que van perder a súa vivenda. Tamén, a emenda 37, o artigo 104, para garantir o dereito de realoxo antes de proceder á execución da expropiación e garantía deste realoxo hasta que se faga efectivo, no seu caso, o dereito de retorno. O dereito á vivenda ten que prevalecer sobre calquera outro dereito e non se pode expropiar e deixar as persoas sin unha vivenda que podan pagar ou que reciban unha axuda para pagar esa vivenda mentres non se fai efectivo o dereito ao realoxo. Tamén a emenda 42, o artigo 138, para que no caso de desaloxo de persoas da súa vivenda habitual por motivos de seguridade, as administracións dispoñan o necesario para o inmediato realoxo das persoas noutra vivenda, garantindolle as axudas necesarias. A emenda 14 foi rexeitada tamén. Era unha emenda ao artigo número 20 que intentaba asegurar o reparto de cargas e beneficios entre todas as persoas propietarias afectadas por cesións obligatorias para espazos libres, zonas verdes, equipamentos e viais. Hoxe en día dase un total desequilibrio e desigualdade entre os propietarios en función destas expropiacións forzosas. Tamén a emenda 19 ten que ver coa vida social e a calidade social. Afecta ao artigo 34 e trataba de que, no caso de autorizacións para construccións gandeiras pendentes de concesión de subvención, a Administración deba responder antes de que expire o prazo para a concesión da subvención, polo que aquí o carácter do silencio administrativo debería de ser positivo. Non ten sentido que as explotacións gandeiras podan perder unha subvención porque a Administración galega non contesta en prazo. Eso é unha tomadura de pelo e
castigar máis a un sector xa de por sí bastante castigado e, dende logo, non é unha aposta polo sector gandeiro ni polo sector lácteo. Polo tanto, consideramos que a Administración está obrigada a responder en prazo para que podan acceder a esas axudas. Sin embargo, foi rexeitado. Non sabemos moi ben por qué, a verdade. Supoño que porque a Xunta xa ten decidido que a maioría das veces non vai contestar e tira pola rúa do medio, como sempre, que perdan os máis pobres. A emenda 26, o artigo 38, para que a reserva de solo para vivenda social teña en conta as previsións da evolución da poboación e non só o rexistro de demandantes de vivenda. É sabido que non todas as persoas que necesitan vivenda son demandantes de vivenda social. E máis, canto peor é a situación socioeconómica destas familias, menos acuden a esa solicitude, menos acuden a Administración, se topan con moitas máis barreiras e, polo tanto, creemos que esa reserva de solo debería non só de contar cos demandantes, sino tamén coa previsión da evolución da poboación e a situación socioeconómica. E a emenda 36, o artigo 75, para incluir entre os objetivos dos plans urbanos a mellora da mobilidade, seguridade e accesibilidade. Non entendo que unha lei do solo non teña en conta algo tan demandado, algo tan urxente como é incidir en todo o que se refire a garantir a mellora da mobilidade das cidadás e dos cidadáns, a súa seguridade cando están na rúa e accesibilidade para todos. Fundamentales, sin embargo, foi rexeitada. Tamén foron rexeitadas emendas relacionadas coa edificación, con a emenda 23, que pretendía lograr unha definición de edificación tradicional consensuada. Sin embargo, o Partido Popular rexeitou calquera definición de edificación tradicional que non fora a súa e que simplemente se ciñe a que son todas as construídas antes do ano 75. Bueno, pois hai auténticas animaladas e aberracións construídas antes do ano 75 que non teñen nada que ver con o noso país e que, sin embargo, o Partido Popular vainas considerar tradicionais. Tamén a emenda 20 ao artigo 35 para regular no planeamento urbanístico a excepcionalidade en volume ou altura, ou a emenda 24 ao artigo 37 para que o planeamento urbanístico teña como objetivo no solo urbano consolidado favorecer a conservación e recuperación do patrimonio construído, dos espazos urbanos relevantes, dos elementos e tipos arquitectónicos singulares, das formas tradicionais de ocupación do solo e dos trazos diferenciais ou distintivos que conforman a identidade local. Unha emenda que foi rexeitada, como foron rexeitadas, como moitas emendas, e como se trasluce xa a súa intención na lei do patrimonio cultural. O patrimonio está en serio risco co Partido Popular e ese risco plasma en todas as leis que vai propoñendo en todos os proxectos de lei, incluído o proxecto de lei do solo e o proxecto do patrimonio da lei do patrimonio cultural. Tamén a emenda 41 ao artigo 133 que establecía unha axuda económica para a recuperación e adaptación ao contorno das edificacións. Volvemos outra vez co abandono do noso patrimonio. Rexeitaron tamén emendas dirixidas á protección do medio ambiente, como a emenda 47, a disposición transitoria sexta, establecendo que as instalacións contaminantes situadas nas zonas de especial protección, e nomeadamente nas beiras das rías e ríos, deben ser trasladadas a terreos con autorización expresa para ditas actividades no plazo máximo de 6 anos desde a entrada en vigor desta lei. Evidentemente, o Partido Popular non acepta sacar as empresas contaminantes das nosas rías e ríos. Aí vemos a prórroga de ENCE, unha auténtica vergonza e, dende logo, un atraco a este país executado dende unha maioría absoluta xa perdida, dende un goberno en funcións e por un presidente fuxido e escondido que está escapando da súa responsabilidade. Unha auténtica vergonza, un auténtico atraco e un delito medioambiental imperdonable. Eu espero, dende logo, que o pobo galego lle faga pagar moi caro nas urnas. O que dejaban de facer coa ría de Pontevedra é imperdonable. Imperdonable. Están condenando a ría de Pontevedra a morte definitiva e a toda actividade marisqueira e pesqueira a súa morte. Son vostedes os responsables. En definitiva, unha lei do solo que terá pouco recorrido porque a vostedes lle quedan meses e en canto non sean goberno, esta lei cambiará e protexeremos o noso país
das súas aberracións urbanísticas que modificando esta ley. Pero ademais, esta ley non resolve o grave problema de Vigo. A emenda proposta polo Partido Popular ao artigo 134 pretendía ser un cheque en branco. Hai alternativas, presentáronse alternativas por parte da oposición e a súa disposición a buscar unha solución. Non foi posible en comisión porque o PP só quere o cheque en branco. Debemos dar tempo a un acordo que dé lugar a unha lei do solo que resolva os problemas urbanísticos, os problemas do medio rural, do solo rústico e das persoas, ao tempo que desenvolve un urbanismo racional e sostible. Un urbanismo que responda ás necesidades do noso país, os intereses económicos e sociais do noso país, que garanta a recuperación do medio rural, que se preocupe de establecer unha economía baseada na riqueza do medio rural e na producción autóctona. Vostedes non, é que non o fan, non faga así, non o fan, calquera industria é válida, en calquer sitio de solo rústico, non protexen as rías e os ríos, simplemente é a lei do máis forte e é utilizar o territorio para as grandes multinacionais. O miraremos tamén despois en ese maravilloso proxecto da lei acuícola. Vostedes non están lexislando nin gobernando para os galegos e para as galegas. Lexislan para os poderes económicos, para os intereses das grandes multinacionais e das grandes empresas. Despois miramos, bueno, pues lo que temos que mirar, non? Entón, eu creo que esta lei durará pouco, que dende logo non responde ás necesidades sociais e económicas deste país, que non se preocupa de recuperar o medio rural, a producción, de establecer industria relacionada co medio rural, nin de establecer industria relacionada co mar. Polo tanto, creo que o Partido Popular vai ser tan dictatorial como sigue sendo, vai seguir utilizando a súa maioría absoluta para impor unha lei do solo que só dá resposta aos súos propios intereses, vamos a ter que facer outra lei dentro de moi pouco. Por eso digo que non llevamos a entregar un cheque en blanco. Eu creo que a emenda que presentaba o BNG era unha boa solución, unha solución que permitía a Vigo sair deste conflito que ten en este momento, pero co mismo tema protexía o territorio de esos grandes proxectos que o Partido Popular califica como imprescindibles, interesantes, de interese xeral, de interese económico, como nos pasaba coa mina de Corcoesto, e vostedes o que pretenden é un cheque en blanco para que todas esas actividades podan ser autorizadas sin unha exposición pública. Supoño que o fallo foi do BNG o entregar esta emenda como entregou en magna comisión. Seguramente, se lle houbera entregado o Partido Popular nun sobre, a houberan aceptado. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Martínez.